meu pai di que todo o que está a pasar quedará na nosa memoria por sempre. Eu non entendo o que quere decir. Creo que fala nun código de xente maior que inda non entendo ben. Miro pola ventá e vexo a rúa, unha rúa que fai tempo que está baleira de persoas, de tribus e de xogos. Todo isto pareceme unha historia de película ou de un mal conto. Pero como se di na nosa terra, nunca choveu que non escampara, e seguro que moi pronto todo volverá a calma.